Antes escribías unha carta e íbamos a levar ao correo, e despois aos domingos, acordo que íbamos á misa, e salíamos e íbamos todos, tirar as tiñamos cartas, e mesmo cando tiñamos algún outro. Tamén agora, por móvil a pedir, antes escribíanse cartas. Marchaba unha persona de palestras, pois imaginate que xa na nosa época non tanto, pero na época dos abuelos, dos pais nosos e por aí, marchaba un pouco a Buenos Aires ou para Brasil ou por aí, escribían cartas, eran escalas, daba un mes sin ir para e outro mes sin fazer para a carta esa. Nós tiñamos o irmão ese máis vello noso, estuvo por aí embarcado